O xa tradicional concurso de embelecemento de fachadas sumarase este ano outra iniciativa que pretende implicar o sector servizos e a hostalería. O Concello da Pobra vén de convocar un concurso de decoración de Nadal, dirixido a todos os establecementos comerciais e hostaleiros do termo municipal, que dispoñan de escaparates, fachadas ou espazos visibles dende a vía pública. É o primeiro concurso de embelecemento e esta actividade a que facemos por primeira vez porque vai dirixida ao que ao sector de comercio e servizos e ao sector de hostelería. Vamos lanzar un concurso para que eles podan participar, pois, embelecendo o que é seus negocios, non? Porque nós creemos, e xa sabedes, e seguichedes a traxectoria de todos estes anos, que para nós no Nadal é moi importante quitalo a rúa e por eso é moi importante que todos, pois, ornamentemos o que son, pois, as nosas vivendas. Establécense dúas categorías, que son os establecementos comerciais e servizos e logo hostelería, e poderán participar pois todos os negocios situados no termo municipal da Pobra do Caramiñal, tanto os que están no centro urbano como os que están nas aforas. Os interesados en participar poden formalizar xa a inscripción ata o 25 de novembro a través do enderezo promocioneconómicapobra.gmail.com. A inscripción poden formalizala ata o día 25 de novembro incluído, solamente hai que enviar un correo electrónico a promocioneconómicapobra.gmail.com. En ese correo hai que poñer o nome do establecemento, unha persoa de contacto tamén co seu teléfono, a categoría na que participa, se é comercio ou hostelería, e tamén imos pedir o epígrafe do IAE, que é algo que tamén reflexamos nas bases para pois os negocios que están incluídos neste certame. A decoración deberá estar visible entre o 29 de novembro e o 6 de xaneiro. Un xurado experto será o encargado de valorar as distintas propostas, tendo en conta criterios como a orixinalidade, a estética e a armonía do conxunto. Entregaránse dous premios por categoría de 1000 euros para o primeiro clasificado e 500 para o segundo.